nosotros decidimos concentrarnos diante de Carrefour, porque tengo servicio de seguridad de Seguriver. Seguriver é unha das empresas que fixeron convenio de empresa, un convenio de empresa que está por debaixo do estatal. Este convenio de empresa, pois, cada vez merma máis os dereitos dos traballadores, e están aparecendo, pois, significativamente, moitos convenios de empresa desde que se firmou o convenio sectorial. No convenio sectorial, nos, como CIGA, xa non estábamos de acordo, e menos vamos a estar de acordo nos convenios de empresa ou nos descolgues salariais que sean por debaixo dese convenio. Entón, neste momento, que temos é que defender os dereitos dos traballadores e que se manteñan as condicións laborais e que teñan as condicións dignas.